creo que é un programa con un coste bastante escaso e, sin embargo, eu creo que é moi efectivo e, sobre todo, eu creo que vai a ser moi agradecido pola ciudadanía, que se titula, ou se chama, Vacacións seguras ao barco. O tema consiste, bueno, a partir dun desarrollo que fixo aquí a Policía Local e aquí o seu jefe, o que lle agradezco esa predisposición. A iniciativa pois consiste no que xa se está facendo tamén noutras vilas, en que os veciños e veciñas que se van a ausentar temporalmente do concello, que poden comunicar voluntariamente á Policía Local esa ausencia, cos datos de persoais, dirección de vivienda ou establecemento que vai a quedar, diríamos, cerrado, pechado durante ese período de tempo que normalmente suelen ser as vacacións, un teléfono de contacto e unha persona de confianza a que se poida acceder nun momento dado en caso de necesidade. E o programa, bueno, pois, consiste en que a Policía Local vai a facer unhas visitas ou dentro dos seus recorridos que fai de patrulla habitualmente, pois tamén vai a ter en conta esas viviendas ou eses locales comerciales que teñen ese rexistro que os veciños puxeron a disposición para comprobar que aquilo está correcto e que non se ve nada extraordinario. Evidentemente, non é unha vigilancia individualizada, nin é unha prestación de vigilancia permanente, non é como un servicio de vigilancia destes que podemos ter nos negocios ou nas viviendas que contratado con unha empresa, pero sí que vai a permitir que a xente marche con máis tranquilidade, no sentido de que se ocorre algo raro ou se a policía detecta algún detalle raro, pois ten un teléfono de contacto ou ten unha persona que pode acudir aquí, esa persona de confianza, ou pode chamar a ese teléfono que deixaron os veciños. Así que, repito, pola parte que nos toca a parte política do Concello, agradecer neste caso a predisposición da Policía Local a participar neste proxecto e a poñer en marcha este proxecto, porque eu considero que lle vai a dar ese plus de tranquilidade aos veciños que marchan de vacacións. Un poquito máis. A Policía vos conte algo máis ou resposte ás vosas preguntas. Un poquito máis detalladamente, pois nada, simplemente tendrán que cubrir unha ficha, será un documento totalmente confidencial, non se va a saber absolutamente nadie que está de vacaciones y será como digamos, dentro de nuestro servicio público, nuestras patrullas habituales, como bien dijo el alcalde, que haremos un poco más de incidencia en aquellos sitios donde nos han avisado de que están de vacaciones. Incluso puede ser una comunicación bidireccional, es decir, que si una persona está de vacaciones y dice, oye, ¿podéis mirarme la casa que me parece que ha sonado la alarma o me parece que me he dejado la luz encendida? Es un ejemplo. Pues no nos costará ir enseguida a ese domicilio porque ya sabemos los datos, sabemos dónde está, sabemos el teléfono y haremos una inspección más concreta de ese domicilio. Es un servicio, normalmente lo solemos hacer en el barco, digamos, un servicio normal de vigilancia, pero bueno, lo bueno es que sí concretamente pues haremos un poquito más de incidencia en estos sitios. Domicilios particulares o establecimientos, una nave del polígono, por ejemplo, que alguien se vaya de vacaciones y quieran que, sobre todo en nuestro servicio nocturno de fin de semana, pues vayamos ese fin de semana a visitar más esa nave, pues iríamos. Puede ser de vacaciones o un fin de semana, me da igual. Un fin de semana que alguien se vaya de vacaciones y quiere que vayamos allí a mirarle, pues nada, pasa por la policía, nos rellena unos datos de confidencialidad y donde se pone también lo de protección de datos por nuestra parte y a partir de ahí pues haríamos ese servicio.